A chuvia segue causando problemas. En Viana do Bolo, a auga volveu a arrastrar terra e pedras, revivindo o terror das dúas aldeas arrasadas en xuño. Na Coruña, a chuvia que caeu en apenas 20 minutos complicou do xeito que ven a circulación dos coches. E en Ares, na parroquia de Caamouco, unha árbore tronzada por un lóstrego é desde hoxe un reclamo pros veciños. A galega Eurovesa sela un importante contrato. España e Portugal acordan unha compra conxunta de vehículos militares BAMTAC que se fabrican na planta de Valga. O exército luso destinará máis de 130 millóns de euros para adquirir estes todoterreos. Milleiros de rescatistas buscan vida na catástrofe provocada pola riada entre o Nepal e o Tíbet. As condicións son extremas no medio do temor a novos desprendementos e riadas. Hai preto de 400 mortos e 1.400 desaparecidos, entre eles 4 españois. Comezamos, boas noites. España e Portugal acordan adquirir conxuntamente vehículos militares todoterreo da galega Eurovesa. O exército luso destinará 133 millóns á compra de 75 unidades dos coñecidos como BAMTAC. A galega Eurovesa ten un novo pedido de BAMTAC, os vehículos militares todoterreo de alta mobilidade táctica que fabrica en Valga. España e Portugal acordaron facerlle unha adquisición conxunta ao abeiro do programa da Unión Europea para acelerar os investimentos dos 27 en capacidades críticas de defensa. O memorando asinouse este xoves no Porto. Y creemos firmemente que programas como el programa SAIF, una de cuyas manifestaciones hoy hemos firmado, contribuyen precisamente a reforzar esa Europa de la seguridad y defensa. O goberno luso pagará 133 millóns pola adquisición de 75 novas unidades destes vehículos todoterreo que Eurovesa se compromete a entregar entre 2027 e 2029. Xa conta con 100 unidades de BAMTAC, pero é a primeira vez que Portugal se adire ao Programa Europeo de Compras Conxuntas que conleva mellores condicións. Eurovesa leva exportado estes vehículos militares a máis de 20 países por valor de 1.400 millóns de euros, pero o exército español segue a ser o seu principal cliente. Conta na actualidade con máis de 60 variantes diferentes deste exitoso todoterreo militar made in Galicia. A compañía Ferroglobe pide ampliar a mina de Serrabal, situada nos concellos de Vedra e Boqueixón. O obxectivo é aumentar nun 30% a explotación de cuarzo. Ferroglobe ten unha concesión ata o ano 2038 para explotar a mina de Serrabal. Estudos recentes encargados pola empresa indican que é posible aproveitar máis reservas neste xacemento. Mala nova para o sector pesqueiro. O goberno das Malvinas pecha o caladoiro onde 16 barcos galegos capturan lura patagónica. Case todos teñen base aí no porto de Vigo, Xoel. Sí, as embarcacións, Pablo, non van poder retomar esas capturas polo menos ata febreiro do ano 2027. É a medida que veñen de decretar as autoridades de Malvinas logo de constatar o deterioro que se someteu os caladoiros desta especie nos últimos tempos e particularmente xa tamén durante as últimas 4 campañas. Segundo os datos que manexan os científicos, o estoque actual desa especie de lura patagónica podería estar xa por debaixo das 10.000 toneladas, un limiar que consideran crítico para a súa conservación. E a iso habería que sumar que as capturas que se están realizando nestas últimas semanas e o tamaño tamén desas especies estaría sendo reducido. Por este motivo, esas embarcacións deberán devolver os seus portos base, particularmente esas 16 embarcacións de arrastre que teñen base nos portos galegos. Grazas, Xoel. Arrancan as obras da nova depuradora de San Cibrao das Viñas. Esta infraestructura era unha reclamación unánime de concellos, veciños e empresarios para que permite darlle servizo ao principal polígono industrial de Ourense. Ademais, tamén vai permitir resolver os problemas de saneamento do río Barbaña. O goberno investirá preto de 40 millóns de euros nesta depuradora, 15 millóns perdéronse pola tardanza na tramitación do proxecto. Viana do Bolo reviviu cas últimas chuvias o terror das dúas aldeas arrasadas polas riadas no mes de xuño. Os danos, por sorte, nada teñen que ver cos de hai 2 meses. Patricia Vilar.
Si, os veciños desta aldea de Pixeiros reviviron hoxe o pesadelo da gran riada de xuño que provocou aquí enormes danos, ao igual que nas aldeas da Bouza e de Prado Cábalos. As alertas volvían saltar a primeira hora desta mañá, cando unhas chuvias moi intensas volvían desbordar os regatos que baixan do monte cara a esta aldea, arrastrando o seu paso gran cantidade de auga, de pedras, de lama e tamén de restos de árbores. Foron varios os veciños que tiveron que retirar os seus coches da rúa por medo a que foran arrastrados pola auga. O propietario desta casa veuse na obriga coa axuda dunha escavadora de desviar o cauce da auga para evitar que fora directamente a parar o baixo da súa casa. Todo isto nunha zona onde as feridas desa gran riada do 17 de xuño son aínda moi visibles. Empezou a desbordar o rigueiro que se ve aí enfrente, supoño. Bueno, intentei que non me fora a librar a auga da casa, porque o que me fai é entrarme polo baixo. Bueno, pois intentei a man como puiden, pois non hai que empar a auga, gota que caiga arriba, gota que ven aquí abaixo. Houbo máis puntos do país con complicacións puntuais polas fortes chuvias. Estas son imaxes da Coruña, onde non é que chovera moito, pero o que caeu concentrouse en apenas 20 minutos sobre as 4 desta tarde. Acumuláronse máis de 4 litros por metro cadrado e así circulaban os coches pola céntrica Praza da Palloza. Despois do Ballón, o Arco da Vella. Vémolo desde Culleredo. E vexan a desfeita que provocou un raio nun teixo de 30 anos en Ares, na parroquia de Caamouco. A árbore quedou esnaquizada, aberta en 3 cortes, como unha monda de plátano. Ademais, o impacto levantou as raíces. Hai unha casa a só uns metros e os propietarios estaban contemplando a treboada no momento en que caeu o raio. Con este tempo, seguro que esta semana tiveron dúbidas á hora de vestirse. O cambio nas temperaturas fai que moitos non queiran empregar a roupa de verán, pero tampouco teñen lista a de inverno. É aí onde entra en xogo a roupa de entretempos. O tempo anda algo revolto. A semana pasada gozábamos da calor, e nesta temos que coller o paraugas. E ante isto, son moitos os que non saben xa que roupa poñerse. Por sorte, o mundo da moda ten a solución, a roupa de entretempo. Unha roupa un pouquiño máis gruesa da de verán, pero ao mesmo tempo que non sea a de inverno puro, que sea para outoño e entretempo. Os tipos que temos pois son sobrecamisas un pouco máis gruesas, cazadoras, finiñas, non moi grosas, chalecos. O raro é ter que empregala xa en agosto, e por iso que moitos dos que nos visitan non trouxeron nada na maleta e agora teñen que ir co pantalón corto. La verdad que venimos de un tiempo de mucha calor y no pusimos ropa manga larga y nos hemos quedado con esto. Pero por sorte, os que coñecen Galicia si están máis preparados. Será pola experiencia. Sí, así no abriga mucho y bien, para este tipo de tiempo viene bien. Estoy entre Pinto y Valdemoro, saqué los chalecos de lana, pero la ropa gorda aún no. Algo que se sienta que estamos cambiando de, como quien dice, de mood, ¿no? Porque para llevar algo igual que verano non tiene sentido. Nas tendas xa empezan a notar que cada vez mercamos máis roupa de entretempo. Eu creo que xa empeza a tela familiarizada, que sempre temos, tanto en verán como en inverno, sempre hai as prendas que son intermedias. Sempre quedarán os que pasan da roupa de verán a de inverno de golpe, pero teñen que saber que a roupa de entretempo é unha boa alternativa. Hai un gromo de sarna na residencia Domus Vi de Monforte de Lemos. No mes de xuño detectáronse 16 casos e agora mesmo hai 6 activos. Desde Sanidade indican que están en contacto ca dirección da residencia e que se aplicaron os tratamentos oportunos. As autoridades sanitarias lembran que os síntomas poden tardar en aparecer entre 2 e 8 semanas. Máis ramplas mecánicas en Vigo. Hoxe empezaron a funcionar as cintas da rúa Pintor Colmeiro, na zona do Hospital Povisa. Na cidade xa existen máis de 20. 3, 2, 1... En marcha. É un pequeno paso para Ángeles, pero un salto pro barrio de Independencia. Ela e o seu pai foron os primeiros en subir polas novas ramplas da rúa Pintor Colmeiro. Non é que lle vaya a cambiar a vida como tal, pero que supón para un veciño ou unha veciña ter unhas ramplas destas? Pois moi importante, sobre todo para a xente maior, ou unais con carritos, porque está unha pendente considerable. Unha pendente do 10% porque as ramplas, 4 tramos, salvan 12 metros de desnivel en 120 metros de lonxitude. Hai quen tardou case un século en velas funcionar.
De 94 anos dimití. 94. 94 anos, que lle vai supoñer ter estas ramplas aquí? Sempre o pedín, e así como o pedín, puxéramo. E vai cambiar moito a vida diaria? Hombre, da maneira que traballei antes de nova, como as salvajes, o sea, era cantar. As ramplas cantarán 16 horas ao día, só arrancan cando o radar, este sensor, ese pequeno buraco, detectan que se achega a alguén. Fabricáronas en Mieres, Asturias. Para ter unha referencia boa, a velocidade que teñen é a mitad de velocidade que ten a cabina dun ascensor. Un ascensor vai 1 metro por segundo, entón as rampas e escaleras mecánicas van a 0,5 metros por segundo. A obra custou case 2,5 millóns de euros, pagaron a Deputación de Pontevedra e o Concello de Vigo. Hai moita xente maior que para o tema dos viños xa queda na zona de abaixo. Parece unha tontería, está ao lado, pero cóstalle bastante, que aí fai referencia ao nome da costa. Entonces me decían, jová, se tivéramos a rampa xa posta e funcionando subiríamos, pero que así non podemos e tal. Pois xa está todo listo, só faltaba algún detalle. Estas son as 9º ramplas mecánicas que se instalan en Vigo e hai máis en obras. Existen tamén 4 escaleiras e 9 ascensores. Este será o 10º, que conecta con outro que xa funciona detrás. Galicia mostrase aberta a colaborar na acollida de menores desde Ceuta, pero reclama máis medios. O Goberno e comunidades autónomas aproban unha axuda de 25 millóns de euros para paliar esa crise migratoria, pero tanto a Xunta como outros gobernos autonómicos consideran insuficiente. Galicia amosa a súa solidariedade con Ceuta e colaborará na acollida de menores. Galicia acolleu sempre menores, Galicia é unha comunidade solidaria, estamos dispostos a acoller novos menores migrantes, pero sempre que exista consenso, planificación e financiación. O Goberno rexeita unha deportación masiva e reitera a súa intención de trasladar os menores á península. Porque nos hacemos cargo de la tensión que está sufriendo Ceuta y entendemos que la manera de destensionar el territorio es trasladar los niños a península. Tenemos que ser capaces de alojar con dignidad, con garantías y con derechos a estos niños y a estas niñas. Con todo, desde a Xunta reclaman máis medios. Goberno e comunidades autónomas pactaron unha partida de 25 millóns de euros, cantidade que desde Galicia e outras autonomías ven insuficiente e que se suma ao recorte superior ao 80% dos fondos destinados á atención migratoria executado por Moncloa. Polo tanto, se chegan novos menores migrantes, tense que incrementar esta financiación a maiores da recuperación dos 4 millóns de euros que vimos de perder ou que nos ven de retirar o propio Goberno de España. Uns 1.500 menores identificados agardan unha saída urxente, pero o Goberno aínda non determinou cantos pode haber en Ceuta. Desde a cidade autónoma advirten que a axuda aprobada para paliar a crise só chegará para atender os migrantes durante 2 meses. Sobre o terreo, na cidade de Ceuta, aumenta a tensión. Esta tarde un grupo de cidadáns bloqueou a entrada á praia do Trampolín para impedir o paso dun camión da Cruz Vermella que reparte alimentos entre os inmigrantes. Outro grupo de veciños irrumpiu na praia, desfixo parte do campamento en que viven e púxolle lume ás súas pertenzas. Os migrantes tiveron que fuxir e a policía cargou varias veces contra os manifestantes que aínda seguen na rúa. Tras varios días consecutivos de protestas, o goberno fai un chamamento á calma. O Partido Popular di que a situación está descontrolada e pide a convocatoria de eleccións. Desde o Goberno admiten que a situación en Ceuta está lonxe da normalidade. Así o recoñeceron os 3 ministros que compareceron este xoves no Congreso. O responsable do mando único advirte que se tardará tempo en pechar a crise. Yo no les voy a engañar diciéndoles que pueden ser devueltos mañana sabiendo que eso es falso. Yo les voy a decir la verdad. Y vamos a trabajar para que esto se produzca. O Partido Popular exixe unha resposta rápida e culpa ao Goberno da entrada masiva de migrantes. Es el absoluto fracaso de un gobierno que por la falta de defensa de sus fronteras, por la falta de contundencia en la defensa de sus fronteras, ha permitido que nuestra frontera haya sido invadida. Miren, el Gobierno de España no tenía información ni previa ni precisa de la magnitud de la entrada de 70.000 personas. A ministra de Sanidade avanzou que a próxima semana podería empezar a vacinación de migrantes e negou que haxa un colapso sanitario en Ceuta por culpa deles. Claramente ha habido un sobreesfuerzo y claramente ha habido un incremento, lo cual no compromete
o non ha comprometido el sistema sanitario. Explicacións que non convenceron o Partido Popular, que pide a convocatoria de eleccións. Que esto ya no sirve para nada. Ustedes saben que este gobierno ya es incapaz de gestionar y de gobernar. Hay que disolver las Cortes y dar la palabra a los españoles. Si antes del verano era importante y era necesario dar la palabra a los españoles, después de lo que estamos viendo en Ceuta, es fundamental. O PNV, Esquerra e Bildu tamén lle reprocharon ao goberno falta de axilidade para resolver a crise en Ceuta. Un incendio fora de control de nivel 2 asola desde as 3 desta tarde o Parque Natural da Albufeira, ás aforas da cidade de Valencia. O lume leva queimadas preto de 50 hectáreas. A veciñanza recibiu un exalert e a Garda Civil procedeu ao desaloxo porta por porta, tamén dos campings próximos. O rápido avance das lapas polos cambios de vento obrigou a despregar a unidade militar de emerxencias. 4 minutos. Iso é o que tardaron os ladróns en facerse con boa parte do tesouro de Villena, unha das grandes xoias da Idade de Bronce en Europa. Os asaltantes accederon ao interior do edificio arrancando unha das ventás do museo. Nesta vitrina do Museo de Villena estaban ata esta madrugada as 59 pezas, a maioría de ouro, que conforman un dos conxuntos máis valiosos da Idade de Bronce en Europa, equiparable aos tesouros de Micenas en Grecia. Cuncos, brazaletes, botellas datadas cara ao ano 1000 a.C. Roubaron gran parte deste tesouro e, ademais, 3 coroas barrocas. Estamos absolutamente desolados, yo estoy hasta temblando. La verdad es que los que somos de Villena, esto nos destroza, es parte de nuestro patrimonio y parte de nuestra riqueza y de lo que nos sentimos orgullosos. Os ladróns entrarían rompendo unha ventá lateral do edificio sobre as 5:20 da mañá e tan só 4 minutos despois sairían co botín. 8 minutos antes, soaba a alarma do Polideportivo de Villena, situado na outra punta desta localidade da Cantina, supostamente para xerar distracción. As cámaras gravaron todo. Había un sistema de videovigilancia. Os cacos eran entre 4 e 6 e fuxiron en 2 vehículos. Co que non contaba o museo era con persoal de seguridade permanente. Tenemos todas las imágenes, son varias personas con varios vehículos. A investigación está aberta e non se descarta a conexión con outros roubos deste ano en museos españois. En Badaxoz, en abril, sustraían do arqueolóxico 149 moedas de ouro do tesouro de Villanueva de la Serena. E no Museo de Albacete, un mes antes, 4 encarapuchados lograban levar máis de 200 moedas de ouro de varias coleccións históricas. Preto de 400 mortos e 1.400 desaparecidos, entre eles 4 españois. Son as cifras aínda moi provisionais da catástrofe provocada pola riada entre o Nepal e o Tíbet. Milleiros de rescatistas seguen buscando vítimas en condicións extremas e co temor de novos desprendementos e riadas. O día despois da catástrofe no val fronteirizo entre o Nepal e o Tíbet deixa imaxes de devastación e esforzo. A busca de sobreviventes faise en condicións extremas, coas infraestructuras danadas ou totalmente destruídas, centos de helicópteros sobrevoan a zona rescatando persoas. Neste punto a xente agarda coa esperanza de que os seus achegados sexan os próximos en baixar do aparello. Outros miran as fotos dos cadáveres recuperados co temor de atopar o rostro dun familiar. Todo é incerteza, pero o que parece aclararse son as causas da catástrofe. Descártase o terremoto sinalado inicialmente. Hay desprendimientos repentinos y gigantescos, aunque no haya terremotos, cuando estamos hablando de grandes montañas coronadas por glaciares. Os servicios xeolóxicos dos Estados Unidos e da China coinciden en que a catástrofe a provocou o colapso explosivo dun glaciar situado a 5.000 metros de altitude. A masa de xeo cae sobre a conca dun río arrastrando unha avalancha de lama e pedras que percorreu 20 kilómetros en 7 minutos, arrasando este val fronteirizo entre o Nepal e o Tíbet, e os expertos temen que se poida repetir. Este retroceso del hielo, esta degradación del permafrost, ¿no?, del terreno helado que sostiene en cierta medida los bloques soldados, esto está teniendo un ritmo creciente de deterioro. É un lugar de recepción de peregrinos montañeiros e turistas, por iso entre os 1.400 desaparecidos hai máis de 500 estranxeiros. Séguese localizar 4 españois que se atopaban na zona.
Morreu a coñecida como Raíña dos Lunares. Yayoi Kusama converteu as alucinacións que a acosaban desde nena na materia artística que a faría inmortal no noso recordo. Dicía que as flores lle falaban e que mantiña conversacións con debuxos dun mantel. O seu estilo psicodélico fixo dela toda unha icona no Xapón e revolucionou a vanguarda artística de Nova York nos 60. Recentemente consolidou colaboracións de alcance global con firmas de luxo como Louis Vuitton. Marcha con 97 anos e pintando case ata o derradeiro día. E hoxe queremos presentarlles o usuario máis popular dunha residencia de maiores do Carballiño. Trátase dun can, chamase Odi, e dende que chegou hai 5 anos converteuse din nun máis da familia. É fácil atopalo recibindo o agarimo dos maiores ou acompañándoos polos corredores. Coidan que o día a día sería moito menos alegre sen el. Pois Odi conocino cando cheguei aquí. E quémonos tan ben que non vivimos un sin outro. Bueno, aparte dos amigos tenos moitos animales, non? Eu, cando cheguei aquí e vi este animal, para mí xa, bueno, xa era, non salí de un del todo o día. E así fixemos o vínculo que temos, que andamos sempre de paseo. Eu non concibo xa isto sin o can aquí, un amigo, completamente un amigo. Quen nos fala é Andrés, residente e tamén un dos principais coidadores de Odi neste fogar de maiores. O can, din, converteuse xa nun máis da familia. É cariñoso, non ladra nada, non se mete con nadie. É da tronda, da compañía. A non estar de mal humor, o que pasa é que a veces un quere que veña a fronda unha e vai fronda outro. O perro é unha maravilla. Hoxe en día, se faltara daqui, pois íbamos a extrañar, como non. Di que está pendente deles, que percibe cando alguén non ten moi bo día, ou que é o primeiro en avisar se alguén, por exemplo, sofre unha caída. Será por iso que a este residente se lle permiten algunhas licenzas. Ele é o jefe, digo eu. Vai quando quere, fai o que quere, máis con residente, porque nós temos que ir onde nos mandan. E non. Certo que Odi non ten moitos límites no seu día a día, vaise movendo dun lado a outro, recibindo agarimo dos residentes cada pouco, porque a fin ao cabo esta é a súa casa, así que ademais está pendente de todos, por se alguén, ademais de ánimo ou compañía, tamén precisar axuda. Aquí chegou hai 4 anos sendo un cachorro e agora din xa non se imaxinan este lugar sen el. Pero a labor de Odi vai máis aló da compañía. Trátase dun can adestrado para acompañar os maiores, estar pendente deles e seguir o seu ritmo en cada momento do día. Odi tamén fai unha labor moi importante coa xente que ten deterioro cognitivo máis avanzado, digamos. Sí que pode ser que eles non o recoñezan como tal, como Odi, pero sí que sempre lles saca unha sonrisa, sempre os fai participar, fai que se movan, mantenos activos. Por certo que Odi comparte espazo con 111 residentes dende ben pequeno, así que din que o de estar só non vai moito con el. Se en algún momento non saben do seu paradoiro, contan que é habitual atopalo preto da cociña ou na procura de agarimo. Está na Coruña estes días o iate de pesca máis grande do mundo, o Special One, unha embarcación de superluxo construída por encarga dun príncipe saudí e pensada para a pesca deportiva. Ten 52 metros de eslora e 6 cubertas, pero o interior tampouco se queda atrás, cun salón panorámico e un cine ao aire libre por se non queren pescar todo o tempo. Por certo, non vai a gasoil, senón con aceite vexetal, así que, ademais, case non contamina. Seguro que queren saber o seu valor. 70 millóns de euros. Agosto vai pasar a historia pola eclipse que vivimos hai un par de semanas, un acontecemento emocionante que congregou milleiros de persoas en todo o país para presenciar algo que foi realmente único e que en Galicia non veremos en máis dun século. Pero agosto vai marchar con 2 eclipses máis, unha que xa tivo lugar, pero non foi aquí, senón en Marte, cunha das súas lúas, Phobos, que lle pasou por diante do Sol. Unha vez visto o noso, a verdade é que este tampouco parece gran cousa. E a terceira vai ser outra vez aquí, esta madrugada, un eclipse parcial de lúa. Comezará sobre as 3 da mañá e chegará ata as 8. O momento máximo, o máis bonito, espérase sobre as 6 da mañá e será algo así, algo como isto que ven, a ver se as nubes permiten, iso sí, poder ver esta eclipse. Feliz noite, contarémoslo mañá.